Non me entendeche, enténdeme agora, que está o pai na cama do neno que chora. Ron, ron, esta noite non. Mañán de mañán hei ir ao muiño, se me queres algo, saime no camiño. Ron, ron, esta noite non. Ron, ron, esta noite non. Muiñeira da Ribeira, muiñeira ribeirana, muiñeira da Ribeira, toco xa de mala gana. Muiñeira da Ribeira, toco xa de mala gana. Ou porque non queres, ou porque non sabes, ou porque te faltan as habilidades, as habilidades, as habilidades, ou porque non queres, ou porque non sabes. Baila que non é de risa, baila que non é de risa, antes de sair o baile, antes suda la camisa. Antes de sair o baile, antes suda la camisa. Ven bailar Carmiña, a mestre o neno, que aunque non é meu, axude a facelo, axude a facelo, axude a facelo. Ven bailar Carmiña, a mestre o neno. Vou guardar a despedida, vou guardar o parabén, vou guardar a despedida, que me dan a min tamén. Vou guardar a despedida, que me dan a min tamén. Ai, voite dai xa poder marchar, que eu na miña vida che volvo a falar, che volvo a falar, che volvo a falar. Ai, voite dai xa poder marchar. Hola, bo día. A verdade é que, bueno, somos tan xugueiras e non sabíamos que había tanta xente aquí dentro. Porque cando fixamos a prova de sonido había poucas sillas, entonces creo que as tres entramos e fixamos como, ui. Entonces, nada, estamos encantadísimas de estar aquí hoxe pola mañán, gracias á Academia por contar con nós para este día tan especial. E pouco temos que decir, gracias ás señoras que nos deixaron todo o que sabemos. Claro, creo que o día delas é máis de todas as galegas e os galegos, porque unha vez máis se demostra con este tipo de actos que temos unha lingua propia e que hai que defender a capa e espada se fai falta. E nós así o faremos sempre, levando as cantareiras, a Galiza, o noso idioma, a nosa cultura milenaria por bandeira, e así o faremos hasta que morramos. Imos a cantar dúas peciñas máis, dedicadas a todas as mulleres que nos enseñaron algo, así que gracias a elas, esta semana, este día e este ano inteiro,
vai por todas elas. E eso, gracias a Real Academia Galega, porque este é un día moi importante. O sea, eu creo que ainda non somos conscientes do que estamos a facer e de que todas esas mulleres anónimas que non se daban importancia do que estaban facendo teñan o seu recoñecemento. Por mala sorte, moitas delas xa non están con nós, pero están os familiares, están as fillas, os fillos, os netos, as netas. E moitísimas gracias por darlle esa homenaxe tan grande a todas esas mulleres que fixeron tanto polo noso povo. Sin elas non seríamos o que somos, así que gracias. E que esperamos... A ver, nós facémolo con todo cariño e amor, pero que estén orgullosas do que facemos, intentamos cantar máis ou menos O sea, como nunca elas. estaremos á súa altura, obviamente, eso, vamos, non estará nadie na vida, pero facémolo con máximo amor, cariño, respeto e admiración que lle temos a cada unha e cada un E deles. encántanos os sinceras que son moitas veces, cando lle preguntamos que tal o fixemos, dixo, ben, pero eso non se fai así. Nunca estaremos á altura, pero bueno, intentamos elevar o que elas fixeron e que fan, e despois decimoslle, mira, nós somos as de pacotilla, as que de verdad son estas, ¿no? Así que gracias. Vamos alá. Miña naiciña, non hai outra como a miña, que non comía o pan por yo dar a súa filla, por yo dar a súa filla. La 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 la, ah la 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 la, la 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 la. Miña naiciña, que linda nai teño eu, vende o seu coletiño para me mercar o meu, para me mercar o meu, ah la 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 la, ah la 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 la, la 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 la. Miña nai é unha rosa, e eu son filla da roseira, como me hei de apartare da rosiña que tanto cheira, como me hei de apartare da rosiña que tanto cheira. Ai, hola allí. Ai, a la la, ai, a la la. Ai, a la la, ai, a la la la. Ai, a la la, ai, a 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 la la. Miña nai cando se deita sempre me repito o mesmo, que non quere que me case, que sen home me goberno, que non quere que me case, que sen home me goberno. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la la, ai a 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 la la. Axúdademe a cantar, daime aquí unha axudiña, que eu non me podo axudar desta miña garantiña, que eu non me podo axudar desta miña garantiña. Olero, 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 olero. Ai, Eu non canto por cantar, ni para llenar los dentes, canto por iluminar o corazón de esta xente, canto por iluminar o corazón de esta xente. Olero, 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 olero,
Tanxugueiras, imos dar a despedida como a dan as Tanxugueiras. Olero, olero, ola, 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 olero, olero, ola. Graciñas. Moitísimas grazas. E que viva o galego. Sempre. Ali podes quedar, Paco? Pois, como ven, mentras arranxamos os académicos para reacomodar o escenario, comezamos o acto con enerxía que nos fai falta tamén os académicos para mover as cadeiras. Con moita forza e moita enerxía, moitas grazas ao Grupo Meigallo, da Asociación de Carcaxía e das informantes Teresa Reiga Pose, Basilia Romai Chouciño, que nos acompañaron na entrada deste salón e, sobre todo, por ese inicio enérxico que nos ofreceron as tanxugueiras que tiveron a ben acompañarnos e abrir o acto de hoxe con estas pezas tan fermosas. Excelentísimo señor presidente da Xunta de Galicia, prezados compañeiros e compañeiras da Real Academia Galega, autoridades, familiares das figuras homenaxeadas no día de hoxe, cantareiras que nos acompañades tamén, amigos, amigas e veciños de Malpica, miñas donas, meus señores, abrimos a sesión plenaria extraordinaria e pública da Real Academia Galega con motivo da celebración do Día das Letras Galegas, dedicado ás cantareiras e á poesía popular oral. Esta sesión estáse transmitindo en directo a través da academia.gal e interpretada en linguaxe de signos por María Xesús Monterde e Carolina Lugo Creo da Organización de Xordos de Galicia, Xoga. Voulles explicar brevemente o desenvolvemento do acto. Primeiro vai haber 3 intervencións de 3 académicos que irei chamando por quenda e despois darei unhas breves palabras de saúdo para rematarmos ao final de pecharemos o acto coa interpretación do himno galego. Entón, en primeiro lugar, pídolle a nosa secretaria académica Ana Bullón Agrelo que dé a lectura a certificación do acordo no que se determinou que o Día das Letras Galegas do ano 2025 estaría dedicado ás cantareiras e á poesía popular oral. Eu, Ana Bullón, secretaria da Real Academia Galega, certifico que en sesión ordinaria celebrada polo Pleno desta Corporación o día 29 de xuño de 2024 se adoptou o acordo de dedicar o Día das Letras Galegas do ano 2025 ás cantareiras e á poesía popular oral. E para que así conste, expido esta certificación na cidade da Coruña o 17 de maio de 2025 co visto e prace do presidente da Real Academia Galega, Enrique Monteagudo. Moitas grazas.
Entón, imos darlle a palabra, en primeiro lugar, á académica numeraria Ana Boullón, que vai dar lectura a unha locución que titulou Poesía popular oral, tradición e futuro das letras galegas. Cando queira, pode sair o... Bos días a todos os presentes. A miña intervención é Poesía popular oral, como acaba de dicir o presidente, tradición e porvir das letras galegas. Poesía popular é, segundo a descripción que propuxo Domingo Blanco na súa recolla, a empregada e transmitida polas clases sociais subalternas, que non adoitan participar na cultura dominante. Forma parte do folclore, entendidos en sentido pexorativo como o conxunto de tradicións, costumes, manifestacións artísticas dun pobo. Distínguese da literatura chamada culta pola oralidade e por ser un feito colectivo e casi sempre anónimo. O seu carácter espontáneo, tolerante, desordenado e certa despreocupación pola forma valeulle unha consideración negativa desde os estratos sociais que valoraban o coñecemento da cultura clásica, a disciplina e o acatamento ás formas. E a distancia entre ambas foi aumentando por mor da difusión da imprenta, a escolarización e a urbanización. Mais esta concepción pexorativa foi apagándose nos últimos tempos. Nesta celebración de hoxe afirmamos o seu papel central na nosa cultura, a súa consideración de verdadeira literatura. Porque cal é a verdadeira literatura? A literatura desde o inicio. No principio era a música. A creación popular asociábase á música, pois a melodía, coas estruturas métricas e a rima, axudaba a lembrar as palabras. Letra e melodía nacen xuntas e son inseparables. Así, o canto converteuse nunha forma esencial de transmitir textos para o coñecemento de historias, para o divertimento, para a emoción. As literaturas románicas liberáronse do corsé do latín grazas á forza da creación popular. Na Idade Media asumiuse con naturalidade o valor deste legado. A poesía popular foi fonte principal das cantigas de amigo e das cantigas de escarnio e maldicer, isto é, a poesía de burla e a poesía de amor cantada por muller. Naquel momento, estas manifestacións considerábanse aptas para a corte real e para as casas señoriais, tal como era a propia lingua galega. Despois da prohibición da nosa lingua nos textos escritos, no século XVI, a poesía continuou existindo, limitada á expresión do pobo e lonxe das manifestacións literarias librescas. Aínda que apenas dispomos de mostras escritas durante os nosos chamados séculos escuros, sabemos con certeza que seguiu existindo, porque foron escuros para a lingua escrita, pero non así para a lingua oral ni para a creatividade literaria do pobo. Contamos no século XVIII co testemunho inestimable de Martín Sarmiento, que non só recolleu coplas, senón que compuxo o seu coloquio con estrofas elaboradas coas pautas da poesía oral. O romanticismo, no século XIX, xerou en toda Europa o interese pola literatura oral, que foi asumida por moitos escritores. Non sabémolo ben, pois os cantares galegos, a primeira obra da nosa poeta nacional, Rosalía, fixo transicionar a nosa poesía oral do local ao universal. A partir desta época, moitos eruditos descubriron o valor destas composicións como testemunho lexicográfico, historiográfico, etnográfico e literario. A finais do século XIX comezaron as recollidas, máis ou menos parciais, máis ou menos sistemáticas. E en 1982 foi publicada a que se chamou a Biblia da Poesía Oral, o cancioneiro popular de Dorothée Schubert e Antón Santamarina, que reúne música e textos. Actualmente, parte deste patrimonio está custodiado en diversas institucións, o Museo do Pobo Galego, o Consello da Cultura Galega, en formatos que permiten acceso telemático a textos e a grabacións. E diversos colectivos comenzaron a reproducir a música ao baile. Agora xa non desde o turreiro para o gozo dos participantes, senón desde un escenario para a exhibición diante dun público. A transmisión interxeracional das aldeas foi mudando para o ensino regrado. Os coros históricos, aínda hoxe con vizosa actividade, comezaron a súa andaina a principios do século XX. Cántigas e agarimos en Santiago, cántigas de terra na Coruña, toxos e flores en Ferrol, cántigas e aturusos en Lugo, ruada en Ourense. Mais a partir da segunda metade do século XX produciuse un cambio drástico do modelo productivo que ocasionou o abandono do medio rural. As antigas manifestacións populares, as foliadas pola vida, ruadas, foron esmorecendo. A paisaxe brutal, a pasaxe
brutal da aldea á cidade no tardofranquismo tivo efectos arrasadores na que Richie Casas chamou a xeración túnel, que sufriu en moi pouco tempo un proceso de aculturación e de perda de lingua. Cando a noite de pedra do franquismo comenzaba a devalar, xurdiron agrupacións folclóricas como a Turuxo na Coruña e asociacións culturais que deron a cubillo a este patrimonio que comezaba a esvaecer. Desde finais da década de 1970 apareceron Xacarandai na Eidos na Coruña, Brincadeira en Santiago e non só nas cidades, Xiradela en Arteixo, Carcaxía e Raigañas en Malpica, Chorima en Rois, Faragulla en Teixeiro. Afortunadamente é imposible dar aquí a nómina completa de todos estes colectivos. No libro branco do ensino da música tradicional en Galicia de 2006, dirixido por Rodrigo Romaní, estimábase en 696 os centros que ofrecían clases de música e baile, con entre 20.000 e 24.000 estudantes. E toda esa actividade cristalizou a semade en grupos e intérpretes como Fuxan os Ventos, Milladoiro, Mercedes Peón, Leilía, Uxía Senlle, Xavier Díaz, que significaron e deron nova vida ás coplas que tamén eles recollían. Todos eles forman unha rede de puntos que desde moitos anos foron constituindo o fermento que agora eclosiona. A poesía popular foi a raiceira dun fenómeno que transcende o exclusivamente literario, é musical, etnográfico, folclórico e social. E o dito enlaza directamente coa cuestión da identidade. Dicía Castelao que a verdadeira tradición non emana do pasado, nin está no presente, nin se albisca no porvir. Non é serva do tempo. A tradición é a alma eterna de Galiza, que vive no instinto popular e nas entrañas graníticas do noso chan. A tradición non é historia, a tradición é a eternidade. Recoñecemos as protagonistas das letras como parte dela, como parte de nós. A mocidade que tomou o seu relevo, reinterpretando as súas músicas e as súas letras, están a mostrar o camiño. A transmisión está garantida polo menos por 2 xeracións máis. É este un ano de celebración en todas as vilas onde houbo e hai cantadoras, onde se celebran foliadas e onde se cantan coplas e regueifas. E hoxe vemos por todo o país como a rapazada asiste aos cantos de taberna, aos seráns, as foliadas, xa non como descanso ou remate dos labores agrícolas, pero tampouco só para contemplar como público, senón como actividades de lecer, de novo espazos de convivencia e socialización. É unha onda que se vai estendendo, apenas mencionada en medios de comunicación oficiais. As agrupacións medran e ensinan nas cidades, vilas e aldeas, os cantos, os bailes, a pandeireta, vencendo os presuizos que abazaron desde unha perspectiva elitista a nosa tradición, canda a lingua, esteo imprescindible da nosa cultura. Son momentos difíciles para a lingua galega, que rexistra as cifras de uso máis baixas entre a xente máis nova e non atopa un apoio institucional firme. Fronte a esta situación, as novas expresións de lecer nos festivais, nas novas foliadas, as aulas de música e baile tradicional, constitúense cadra as únicas ocasións en que parte da rapazada ten contacto coa lingua real fora das aulas. Por tanto, pode converterse tamén nunha ferramenta para a normalización lingüística. As letras deste ano celebran o pasado e miran para o futuro, porque o tradicional é moderno. Da fonte da tradición xorden hoxe todo tipo de adaptacións, mostrando que non se procura unha difusión meramente arqueolóxica, senón a súa apertura aos novos tempos. Porque, aínda que aparentemente poida semellar paradoxal, esta celebración está dedicada á xente nova. As Tanxugueiras, Faia, Baiuca, Camaño e Meixeiras, Mondra, de Ninjures e tantos outros beben dos referentes musicais propios, que son as señoras das aldeas, como asume Mercedes Peón. Resignificaron non só as palabras foliada e serán, senón tamén o contido das coplas para reivindicar a solidariedade, a sororidade, o dereito ao amor e a alegría de vivir. Revive a regueifa, o xénero de improvisación oral que Sechu Sende chamou o noso rap bravú, con voces novas como Lupe Blanco, Alba María, Xairo Derbón. Esta celebración serve tamén de vencello entre as xeracións máis vellas e as máis novas, como mostra espontánea e sincera da comunicación interxeneracional. Cal é o papel da muller en todo isto? Compañeiriña, camarada, compañeira leal,
Moitos antes da invención da palabra sororidade, xa se expresaba nas coplas a complicidade entre as mulleres, nunha sociedade patriarcal que tamén empregaba os versos para denigralas e para apuntalar os valores morais dunha estrutura que convertía as mulleres nas subalternas dos subalternos. Xa Sarmiento, no século XVIII, admitira a importancia da muller na creación oral. O Ilustrado incidiu no papel da muller como feito diferencial de Galicia con respecto a Castela ou a Portugal. Desde aquela, as persoas compiladoras coinciden en atribuir ás mulleres un papel destacado na creación e transmisión deste riquísimo patrimonio. Foron chamadas guardiás da memoria popular, símbolo de resistencia, empoderamento e sororidade. Cantadoras, tocadoras e bailadoras fortalecían os vencellos comunitarios no ocio colectivo, como apunta o musicólogo Beatriz Busto, probablemente inconscientes da súa forza emocional e política. Nestes tempos tan impregnados en moitos ámbitos de feroz individualismo neoliberal, vindicamos o labor da creación colectiva, das actividades compartidas. Feliz Asegade describe o vínculo que se crea na transmisión oral entre quen emite e quen recibe, que os fai para sempre parte dunha mesma realidade e copartícipes do mesmo coñecemento. Nunha acertada metáfora, o arqueólogo Xosé Gago considera as individualidades ferreñas que cobran sentido real cando colaboran nun marco de madeira circular contribuindo ao colectivo. Xavier Díaz, que se recoñece gaiteiro de orixe, reivindica a pandeireta como verdadeiro instrumento nacional. Pois sí, somos un país de pandeireta, somos pandeireteiras. A celebración deste ano está centrada nunha área específica de Galicia, polas comarcas de Ordes, Bergantiños e Fisterra. Pero o cancioneiro está viva por toda Galicia e aínda hoxe se seguen a recoller coplas. É tradición viva, agora tamén apoñada por xente moi nova que descobre este patrimonio. Aínda que hai un enorme número de mulleres das que consta que transmitiron e compuseron estes saberes populares, non sempre é doado atopar datos sobre elas, dado o carácter anónimo da transmisión popular. As mulleres tocaban e cantaban en espazos privados ou nos eirados das aldeas e non buscaban ningún tipo de recoñecemento ou gratificación. Esta homenaxe pretende esvaer a néboa que invisibiliza as súas figuras, darlles nomes e apelidos ás súas voces. Enténdase, pois, que non están todas as que son, senón que se buscou unha mostra representativa destas figuras que coidaron, arrequeceron e transmitiron a nosa tradición. A elección das homenaxeadas non é casual. Foron refrendadas pola súa calidade por persoas musicólogas, investigadoras e compiladoras. Todas elas eran mulleres fortes, rexas, criadas no medio rural, onde aprenderon os cantos e bailes e pasaron por circunstancias difíciles na vida. Algunhas foron fillas de solteira, feito que quizás lles dou máis liberdade para o canto e a baile, pois non eran tan dependentes das convencións sociais. Varias tiveron que emigrar a diversos sitios de Europa ou ás cidades, deixando en todo caso o seu lar tradicional, trasplantadas a un tipo de vida totalmente diferente da que non tiñan referentes. Algunhas eran ágrafas e, aínda así, posuían un gran coñecemento cultural e material e souberon transmitir o rico patrimonio de que eran depositarias, comunicados xeración tras xeración, agora para o futuro. Adolfina Casasrama e Rosa Casasrama eran tía e sobrinhas, cantadoras e pandeireteiras. Naceron na vila de Igrexa de Cerceda e morreron na Coruña. Beberon desde a infancia os cantos populares. Coa coacción da súa estadía en Galicia, Doroté Xúbar chegou á vila da Igrexa e gravounas para o cancioneiro popular galego. Doroté ficou sorprendida pola variedade das melodías achegadas por Rosa e Adolfina e a originalidade das súas coplas, algunhas únicas no repertorio galego. Tamén eran boas improvisadoras, malia a regueifa non ser práctica común na comarca de Ordes. Ademais, parte da súa produción foi recollida no libro Fuliada na Vila, elaborada por seu neto e sobrinho, o músico Richi Casás, de tal pau tal hacha, que mostrou a boa relación da música tradicional tamén co jazz. Eva Castiñeira naceu en Agranzón, lugar de Muxía. Alí aprendeu a palillar, como moitas mulleres da zona, e como se facía cando se desempeñaban tarefas repetitivas, as panilleiras acompañábanse co seu canto. Na década de 1960 marchou coa familia para a Coruña. E en 1981, Milladoiro convidouna
a ela e a súa irmán en Gracia a participar nun concerto no Pabillón Deportivo da Coruña. As primeiras pandeireteiras en actuar cun grupo folk. E Rodrigo Romaní gravouna para facer un disco, Recolleita, donde tamén figuraba Florencio López, o cego dos Vilares, outro dos grandes da música popular. Algúnas das súas melodías publicáronse no disco de Milladoiro Galicia no País das Maravillas. Xavier Díaz interpretou o Valse da Granzón e fíxose moi coñecida unha melodía popularizada por Pinto de Herbón para a regueifa. Leilía editou en 2012 o disco Consentimento, dedicado á súa memoria. Inclúe a Xota de Eva, cantada por ela, que xa morrera en 2008. Prudencia e Asunción Garrigo de Meixenda, Manuela Lema Villar e Teresa García Prieto son as pandereiteiras de Mens, un grupo formado por varias mulleres nacidas nos lugares de Asalo de Mens, en Malpica. Forman parte da homenaxe ás 4 que se asustaban aos requisitos da candidatura, pero obviamente de forma implícita as demais tamén están presentes, Teresa Lema Varela e Adela Rei Torrado. Integradas na Asociación Folclórica Turuxo, cando actuaron por primeira vez en público no Teatro Colón da Coruña en 1972, deixaron a audiencia admirada pola súa velencia artística. Tiñan entre 49 e 67 anos e vestían de negro conforme a norma social do momento das mulleres maiores, quitados os panos de caxemira que lle daban color á súa roupa. Por iso as chamaron tamén as velliñas de Mens. Viaxaron por Europa e América e participaron en varios programas de televisión. Con elas fixose evidente que, ademais dos gaiteiros, as cantadoras e pandeireteiras eran elementos sociais do folclore galego. Para rematar, a proposta da Academia foi refrendada pola sociedade galega con entusiasmo. Por todo o país se alzaron voces para apoiar un recoñecemento que se estimaba merecido e necesario. Escolleuse Cantareira como palabra do ano, xurdiron novas publicacións e recollidas en medios de comunicación de papel, páxinas web, creáronse produtos audiovisuais, actividades en centros de ensino para a xente nova, centros de día para a posta en valor dos sabores dos petrucios. Así pois, honramos as nosas devanceiras como a memoria do noso pobo, pois termaron da nosa lingua e aínda hoxe seguen a establecer vencellos entre o pasado, o presente e o porvir. Con elas, en fin, queremos alientar a forza viva da tradición. Moitas grazas, académica Ana Boullón. Agora imos darlle a palabra ao académico numerario Antón Santamarina, que dará lectura a un texto que chamou o resurdimento do cancioneiro tradicional. Neste relatorio vou referirme a cousas que vin desde que teño cordanza. Hai case 80 anos, no relativo ao cancioneiro. Teño 83, creo que teño recordos desde os 3 anos, polo menos. Foron anos de moitos cambios. Podemos velo na cultura material. Eu ainda recordo mallar con malle. Hoxe moitos elementos que se usaban daquela están desaparecidos, e xa non hai carros, nin hai xugos, nin muiños, tampouco hai xastres, nin costureiras, nin cesteiros, nin zoqueiros, nin albeites, por non hai case nin curas. Por mencionar cousas e oficios que aparecen moito no cancioneiro. Cando eu nacín, na aldea había 25 casas con lume. Hoxe quedan 7, só 2 con posibilidade de perdurar. Os fornos hai máis de 50 anos que non se acende ningún. Por favor, Antón, achega un pouco o micro. Vale. Achégate máis o micro. Falando da cultura espiritual, especificamente do cantigueiro, pasou algo parecido. Nos anos 28, 29 e 33, dous filólogos de Hamburgo fixeron investigacións filolóxicas pola miña terra, pola Fonsagrada e arredores. Recolleron tamén cántigas que lles valeron para un artigo nunha revista que publicaban eles no ano 37, A vida rural como motivo das cántigas populares galegas. Nese traballo analizan a riqueza e valor literario das nosas cántigas e dan unha mostra de alrededor dun 100 delas, prácticamente todas coñecidas e cantadas por min. Que nacín 5 ou 6 anos despois de 7 anos despois de que pasaran eles por ali.
Nestas cántigas recollidas por estes filólogos aparece como tema o escenario o millo, a castaña, o liño, o carro, a sega, a malla, o gando, a fonte, o prado, o muiño, o pan da fornada, fiar, tecer, a costureira, o cura, as relacións de veciñanza e así por diante. O cantigueiro daquela era, e aínda nos anos 40 e 50, cando eu era neno, era como un espello da vida campesiña, como unha vida que hoxe xa non existe, máis que no recordo de vellos como a min. Naquele ambiente dos anos 40 e 50 foi onde formei o meu pequeno repertorio. En primeiro lugar, cos membros da miña familia, os da xeración de meu avó, nacidos no século XIX, os de meu pai, Benjamín, nacido no 14, o tío Enrique no 10. E despois de infancia pasaron varios anos nos que estiven ausente da aldea por razóns de estudo, pero no ano 68 volvín á comarca para recoller materiais para a miña tese que trataba de asuntos lingüísticos, a fala do Vale do Sugarna. Daquela xa andaba eu cun aparello de gravar e de paso que preguntaba por palabras, comecei tamén a interesarme por cantigas e tive idea de recollelas. E así foi como comecei a notar tamén a aprender cántigas diferentes das que aprendera arredor do meu campanario. Lembro informantes moi bons en aldeas da parroquia de San Martín e nas veciñas. Ali gravei reis, para Belén camina la hermosanilla, moitos reis. E romances todos en castelán, Conde Flores, o Gerineldo, a Gallarda, o Conde Preso e bastantes máis. Cantos narrativos en galego, como a Rufina, e coplas, naturalmente. A maior parte dos suxeitos que oín e entrevistei eran simplemente transmisores. Non compoñían o que cantaban, pero máis ou menos pola data en que eu nacín aínda había trovadores. Non cheguei a coñecer case ningún, ou se os coñecín non foi pola súa condición de trovadores, entre outras razóns porque os cantares que compoñían adoitaban ser de escarnio e preferían guardar o anonimato. Pero coñecín varias persoas da idade de meu pai que eran algo do escarnio. Vela aquí un exemplo, non sei se podo cantalo. É un veciño dun lugar que se chama Pereira. É Francisco de Pireira, era novo e xa vai vello, embelleceu entre tempo por ser o castal do pueblo. Outra. Un señor dunha aldea, da parroquia, da casa do Cazporro, e Genaro do Cazporro, non habeis querer creelo, pro é a pura verdad que ten 3 fillos de vedro. O meu tío avó Jesús facía cantares mentres zoqueaba, o tío Enrique facías cando cadraba todas horas. Estas composicións non se difundían máis aló do ámbito familiar, pouco máis. Pero houve unha composición que podemos datar no ano 37, o romance do comandante Moreno, relata a matanza do comandante e outros 16 do batallón Galicia escapaban a pé desde Asturias, camiño da Coruña, cando se desfixo a fronte, ao chegar ao cebo na raia, pediron pousada nunha casa, que lle deixasen dormir na palleira. Os da casa mandaron aviso aos falanxistas da Fonsagrada que se presentaron no cebo de madrugada e ali mataron os 17. Enterráronos na raia un pouco máis aló. Este crime conmocionou a comarca, inspirou un poeta anónimo, hoxe sabemos quen é, Daniel de Ferreirous, que compuxo e musicou un romance que se difundiu por toda a redonda. E recollemos versións na Fonsagrada, nos Oscos, en Grandas, na Ribeira de Piquín, en Navia de Suarna, en Becerreá. Empeza, poden oílo na internet se buscan Comandante Moreno, vídeo dunha veciña miña que o canta, é espectacular. Empeza así: en el pueblo del acebo, pueblo de pocos amigos, donde matan a los hombres después de muchos martirios. E logo continúa cos martirios que fan a esta xente. Poño estes exemplos e podría poñer máis, para que se vexa que aínda polos anos 40 non enmudecera de todo a musa popular. De datas posteriores, polo menos na comarca oriental, non podo dar fe de nada. Quedan os repentizadores, pero iso xa é outra cousa. Na Fonsagrada, como se sabe, non había tradición de requeifar.
No repertorio popular da miña primeira acordanza había moitas cántigas en castelán. Entre elas están os romances históricos, son os mesmos romances que atopamos no resto da península e fora dela. En Portugal, en Cataluña, estaban adaptados aos idiomas respectivos, pero en Galicia circulaban en castelán ou nunha mestura lingüística entre castelán e galego. Tamén os reis estaban maioritariamente en castelán, pero non só iso, había moitas coplas e outros xéneros de cántigas populares en castelán. Na terra de fronteira onde eu veño, cantábanse bastantes cántigas asturianas. En Oviedo non me caso, e en Xixonló pongo en duda, etc. Pero non era só cantigas da raia, viñan de máis lonxe, chegaban a Fonsagrada de Fisterra, porque as cántigas tamén viaxan, e no noso caso a proximidade idiomática favorecía esta penetración. E a xente tamén viaxaba. Os meus 4 avós estiveron en Cuba, e o meu tío avó Xesús tamén estivo en Cuba e despois foi ás Segas a Pampliega, a Valladolid, e máis tarde ás Minas a Tineo. Por poñer exemplos da casa, prácticamente todas as casas dos veciños era igual. Tamén estaba o servizo militar, e moitos deses viaxeiros volvían con cántigas. Despois veu o fonógrafo polos anos 20, máis tarde radio, cando houbo luz, e dai para diante xa a historia coñecida. E todo isto provocou unha difusión enorme dos cantares en castelán, por todas partes, mesmo en aldeas como a miña. Meu pai e meus tíos e moitos veciños, igual que moitos galegos, eran entusiastas cantadores de cantares que xa non eran anónimos como os de Gardel, a Piquer, Imperio Argentino, Angelillo, Miguel de Molina, por citar cantantes antes da guerra. Despois da guerra, pola Corredeiras de San Martín, xa non se sentía ou se sentía menos o Dame Lume Sara que as coplas de cantadores andaluces que da seguinte xeneración, de Antonio Molina, de Juanito Valderrama, de Manolo Escobar, e outros de Adiós me España querido, a Campanera, centos quizás non, pero moitísimas. Esta invasión da música castelá é non tradicional, pero sí moi popular, é un feito ben coñecido, e non sería malo se non fose acompañado tamén do esquecemento do noso. Hai unha queixa sobre esta perda que xa ven de vello. No ano 1987, Filgueira, nun adral, cita unhas palabras de Cuevillas que adiantan en moitos anos o lamento que acabo de formular. Estas son as palabras de Cuevillas. Verso, cantar y melodía que nos acreditaban como el pueblo más lírico de toda la tierra, se van para no volver, empujados por algo que suena gangosamente a través de los altavoces, pero empujado, digo eu en negrita, una enfermedad de nuestro carácter que nos lleva a abandonar todo lo nuestro. O musicólogo madrileño José Incenga, en 1888, sen queixarse da perda, predicía tamén que la majestuosa locomotora, ou seja, o progreso, acabaría asimilando Galicia cada vez máis al resto de la península e borrará todos los elementos que desde la época romana formaban lo que pudiéramos llamar su identidad provincial. Pero certo é que a nosa resistencia a asimilación foi bastante grande. A locomotora non fixo tanto estrago nin tan rápido como vaticinaba Incenga. E ademais no século XIX empezaron a aparecer eruditos que recolleron as coplas de romances, Saco e Arce, Pérez Ballesteros e outros. E a partir do ano 1875 empezaron a aparecer orfeóns que ían protagonizar o comezo dun cambio porque recollían e harmonizaban cántigas e levábanas por primeira vez ao escenario e pouco despois aos discos. Todos estes orfeóns ían formando o seu repertorio con cántigas que recollían e harmonizaban. Un pouco a zaga viñeron tamén os musicólogos, entre os que merecen lembranza especial Casto San Pedro, naturalmente Torner e Baligali e, últimamente, Dorothée Schubert, por citar só os que son cancioneiros xerais. E sigo coas cousas novas que vin. Na década dos 70, á parte dos coros, empezan a aparecer grupos musicais e persoas, artistas individuais, que incorporan a música popular, ou se quere agora, mellor dito, o folk ou o neofolk aos seus repertorios. Podemos mencionar algúns empezando no 72 por Fuxan os Ventos, 78 Doa e Xacarandaina, 79 Milladoiro, no 80 Na Lúa, no 83 os 100 Pés, no 84 a Quenlla e Mercedes Peón, no 85 Lugar na Lubre, no 87 Xavier Díaz, no 88 Leilía, por citar só os daqueles 20 anos. Merecen unha mención especial dous grupos, un deles é Xacarandaina, que non é propiamente un coro, senón unha escola musical e de baile
e a Turuxo, que descubriu as pandereteiras de Mens e que se incorporou aos seus espectáculos. Iso foi só o empezo, porque despois moitos artistas folk, varios deles saídos da escola de Xacarandaina, como o caso de Xavier Díaz ou Mercedes Peón, comezaron a recorrer Galicia coas súas gravadoras buscando informantes e gravando cántigas que despois se interpretaban nos escenarios, diante de milleiros de persoas, que se difundían tamén nos seus discos. Cambiou o escenario, a función da cántiga ou da peza instrumental. Agora xa non é un fenómeno rural, senón urbano, ou máis urbano que rural, pero a tradición segue aínda que sexa de outro xeito. E isto tivo varias consecuencias positivas. A primeira delas é que a nosa música tradicional se foi volvendo cada vez máis popular durante estes últimos 50 anos. Vese polo número de persoas ou grupos que xorden cada pouco e polo éxito espectacular que teñen algúns deles. Exemplo, as tanxugueiras, pero non só eles. Segunda consecuencia é que agora a nosa música xa non se sente só no interior de Galicia ou na Galicia da diáspora. Músicos nosos levan a nosa música polos escenarios e platós do mundo. É ben coñecido, se cadro máis de todos, o caso Carlos Núñez, que ten actuacións en numerosos sitios dos 5 continentes, de Tóquio a Bos Aires e desde Bos Aires a San Francisco. Outra consecuencia é que cada vez son máis os artistas de fora de Galicia que se interesan pola nosa música, porque aínda que seguimos sendo el pueblo máis lírico del mundo. Non levo moi ben de conta cantos, pero podo recordar algúns como exemplo, de sona. Yo-Yo Ma, o célebre chelista, inclúe nun disco Songs of Joy and Peace pezas galegas de Cristina Pato e David Salvado. Jordi Savall gravou un disco enteiro de danzas, cántigas e cantos da terra. O acordeonista Kepa Junquera gravou un disco enteiro de Galiza de cantares galegos, porque lles impresionou moito a nosa música. Cuarta consecuencia é que o número de cantadores e instrumentistas individuais ou en grupo non para de crecer de ano en ano. E, finalmente, un dato positivo máis que botaba de menos Schubert, en varios conservatorios de Galicia está presente a música tradicional. Todo isto é síntoma dun resurdimento sen precedentes e que, na miña opinión, probablemente veu para quedarse, porque, aínda que ás veces me pregunto que vai pasar cando se xubilen todos estes que, desde a década dos 40 e 70, foron capaces de darlle pulo á música popular, cando na aldea xa estaba esmorecendo, os Milladoiro, Leilía, Mercedes Peón, Xavier Díaz, Pancho Álvarez, Asuxías, Carlos Núñez, Germán Díaz e outros, hai indicios de que todos eles fixeron escola e contribuíron a desmontar o prexuízo, ou sexa, auto-odio, que tanto enfadaba a Cuevillas. A cadea desta transmisión de momento está garantida, porque hoxe vemos infinidade de nenos que asisten ás clases de canto, percusión, instrumentos, nas tradescolas que hai espalladas por toda Galicia. Entre eles, seguramente que dentro de 20, 40, 50, 60 anos vai haber moitos que continuarán e seguirán enchendo auditorios e platós dentro e fora de Galicia coa nosa música, porque é moi variada e rica. Os que asumiron o papel de converter a música folclórica en música folk e os que recolleron en cancioneiros e en rexistros sonoros as músicas dos nosos pais e avós garantiron que as vellas cántigas se seguisen actualizando e non lles pasase como as palabras que nomeaban as partes do carro ou do arado. A Academia Galicia inteira non poden ter senón gratitude, en primeiro lugar, para os cantadores e cantadoras que hoxe festexamos, que gardaron o tesouro da nosa lírica popular aguantando todas as locomotoras de Incenga e o que veu tras delas. E tamén os investigadores que recolleron este tesouro, igualmente para os intérpretes actuais que o están difundindo urbi e torbe nun envoltorio novo. Sinto, pero teño que manifestar que hai algo que me sombrece para min este bo augurio para a nosa lírica popular, e é que a súa sorte non podemos disociala da sorte da lingua, e os ventos que corren para a lingua neste momento non son moi favorables. E nisto é necesaria a chega de todos, non só a das cantareiras. Fai falta un compromiso da xente para superar dunha vez a enfermedade de nuestro carácter que nos lleva a abandonar todo lo nuestro. E falta tamén o compromiso de responsables de facer unha planificación lingüística que trate con decisión de deter e inverter esta deriva. Dixe.
Moitas grazas, Antón Santamarina. Agora ten a quenda de palabra o académico de número, o noso expresidente, o noso decano, Xesús Alonso Montero, que titulou a súa intervención Sustancia poética e relevancia artística no cancioneiro de tradición oral, discurso académico e defensa e ilustración da musa popular galega. Excelentísimo señor presidente da Xunta de Galicia, excelentísimo señor presidente da Real Academia Galega, señoras académicas, señores académicos, ilustrísimas tanxugueiras, veciñas e veciños de Malpica e da súa contorna, miñas donas e meus señores. En efecto, como dixo o señor presidente, a miña intervención titúlase Sustancia poética e relevancia artística no cancioneiro da tradición oral, discurso académico en defensa e ilustración da musa popular galega. Non debo omitir a quen lle dedico esta alocución que vai ser recollida como as precedentes no boletín da Real Academia Galega, que é a institución pública dentro de poucos meses. Dedico estas palabras a dous escritores italianos do século XX, a Antonio Gramsci, que fixo valiosas incursións no eido do folclore literario nos cuaderni del Carcere, escritos nas prisións fascistas de Mussolini, e a Pier Paolo Pasolini, autor da antoloxía La poesía popular italiana. Non o teño aquí, pero non me resisto a facerlles chegar algo no que estou pensando desde que acabo de ler o título da antoloxía que preparou no ano 1960 aquel gran escritor e cineasta que se chamaba Pasolini, La poesía popular italiana. Nese libro aparece unha cántiga na que pensei cando as tanxugueiras cantaban, porque cantaron unha versión desa cántiga. Miña nai como é tan pobre cando non ten que me dar, encheme a cara de bicos e despois rompe a chorar. Probablemente é do folclore universal, probablemente é dun poeta ou dunha poeta popular que viviu esa situación tan dramática, socialmente dramática, e compuxo esa cántiga que se canta en tantos idiomas e que hai versións bastante distintas dela. Hai algunha xente que aínda pensa que o asunto das cantareiras ou da musa popular ten que ver co folclore no sentido non moi positivo deste termo. O folclore tan serio que produciu, ademais dunha lírica amorosa verdadeiramente extraordinaria, produciu cántigas de protesta social como esta. Miña nai como é tan pobre, cando non ten que me dar, encheme a cara de bicos e despois rompe a chorar. Insisto nisto, que non estaba no meu guión persoal, porque son consciente, como todos vostedes, que estamos inaugurando unha etapa caótica da historia universal presidida por un señor que ten nome e apelido Donald Trump, e está ben que nunha época presidida lamentablemente por un home destas características se teñan en conta as cántigas que recolleu un humanista italiano no ano 1960 que se chamaba Pasolini. Primeiro capítulo. Unha poesía con biografía popular. Homenaxeamos neste Día das Letras Galegas textos que viviron durante séculos ás veces no curso da tradición oral. Son textos anónimos, cantados de xeración en xeración, fundamentalmente por xente do común, no campo, na ribeira, na montaña e nas vilas e cidades. Son textos que tiveron autor ou autora e que foron agarimados por esa xente do común que atopou neles
a expresión das súas emocións, dos seus sentires, da súa visión das cousas, das súas inquedanzas e dos seus atafegos. E cando non foi totalmente así, algún dos transmisores modificadores alteráronnos axeitadamente para que os versos recibidos expresasen máis cabalmente eses atafegos, esas inquedanzas, eses sentires e esas emocións. Non sempre foron letrados os autores ou modificadores destes textos do cancioneiro popular galego. Fose cal fose a súa orixe, letrada ou non, estes versos teñen sempre o recendo da lareira, do fiadeiro, dos encontros na eira da aldea, da festa do agosto, da taberna rural, o recendo popular. Porén, o que para algúns eruditos era recendo, como para o padre Sarmiento ou o padre Salgueira, para eruditos menos demóticos era cheiro rudo, tanto que lles impedía percibir nas coplas populares a evidente sustancia poética dos seus versos. Sempre houbo dentro e fora de Galicia eruditos de espírito burgués ou nobiliario que por razóns de índole sociolóxica negaron ou casi negaron as virtudes estéticas dos textos que deleitaban as xentes de humilde condición socioeconómica. Un exemplo moi elocuente témolo nunha coñecida definición dun importantísimo escritor español do século XV, don Íñigo López de Mendoza, señor de Ita e de Buitrago e marqués de Santillana. O marqués por antonomasia, tras referirse ás tres clases de autores literarios, sublimes, medios e ínfimos, xulga ínfimos aquellos que facen estes romances e cantares de que las gentes de baja e servil condición se alegran. Todo fai supoñer que tal definición nun polígrafo prerrenacentista de tanta formación cultural está feita desde o prexuízo literario da súa condición social. Pero en Galicia e noutras partes o fervor pola recolleita e o estudo das manifestacións líricas da musa popular prodúcese no século XIX e primeira metade do XX. E é este período o que nos convoca para achegármonos ao tema da subestimación da canción popular, da copla popular, da poesía do cancioneiro popular da tradición oral. Segundo capituliño. Un dos intelectuais máis sabios do mundo en cuestións de historia literaria, don Marcelino Menéndez Pelayo, sentenciaba no ano 1876 nun libro seu titulado Horacio en España: si los cantares son populares, no son buenos. Si son buenos, no son populares. Debo sinalar unha circunstancia cronolóxica. Cando don Marcelino estampou tan contundente opinión, tiña 20 anos. Aínda así, un home maduro como don Juan Valera, escritor moi importante e excelente erudito, suscribía poucos anos despois a valoración de don Marcelino nestes termos: bien se puede en general aceptar por buena la opinión del señor Menéndez Pelayo, que desecha las coplas o cantares por no ser poesía lírica de buena ley. Si fose así, señoras e señores, si fose como opinan Menéndez Pelayo e Juan Valera, a conmemoración de hoxe sería un tributo a unha chea de textos orais en verso carentes de entidade poética e nós, unha especie de botafumeiros dun xénero literario que só gusta, como dixo no século XV o marqués de Santillana, a xentes de baixa e servil condición. Convén e urxe saber que por esas calendas xa existía en España un movemento intelectual co título anglófilo de folclore interesado a fondo na recolleita e no estudo do saber popular e dun xeito especial das súas manifestacións literarias. Lideraba esta acción cultural don Antonio Machado y Álvarez,
1846-1892, santiagués de nacemento, pero andaluz de raíz e de nación. Co pseudónimo Demófilo, o que ama o povo, foi colector e estudoso da literatura popular en verso e en prosa, alén dun activista da causa, tanto que fundou a primeira sociedade do ramo, el folclore andaluz, en 1881, e contribuiu moi eficazmente á Constitución en 1883 de El folclore gallego na cidade da Coruña, que presidiría Emilia Pardo Bazán. Nunha das súas coleccións, a Biblioteca de las Tradiciones Populares Españolas, publicou o noso José Pérez Ballesteros en 3 volumes a súa inxente compilación Cancionero Popular Gallego e en particular de la provincia de La Coruña, 1885-86, daquela a máis extensa da nosa poesía popular. De todo isto, tiña noticia sen dúbida Menéndez Pelayo, que nunca viu con vos ollos o acontecer intelectual da institución libre de enseñanza coa que Demófilo, seu pai e outros parentes tiñan sólidos vencellos. Saíndome do meu guión, debo aclarar que Menéndez Pelayo era o prototipo do que os marxistas do ano 60 dicíamos o intelectual orgánico das mentes conservadoras. Antonio Machado e Álvarez era un dos intelectuais orgánicos das mentes progresistas. Un fillo de don Antonio Machado e Álvarez, Antonio Machado el Ruiz, gloria das letras europeas do século XX, herdou ao seu xeito a demofilia do seu proxenitor e un libro seu de 1936, Juan de Mairena, afirma, entre outras cousas, si vais para poetas, cuidad vuestro folclore. Feita esta aseveración, ofrécenos como exemplo de excelsa poesía popular esta copla. Tengo una pena, que casi puedo decir que yo no tengo la pena me tiene a mí. Pero isto acontecía en 1936, ou sexa, 60 anos despois da rotunda opinión negacionista dun home de letras tan ilustre como Menéndez Pelayo. Chovera desde aquela moito e os gustos sobre a poeticidade dos cantares da tradición oral mudaran moito. Hai máis. Xa comenzaran a mudar 13 anos antes das epatantes palabras de don Marcelino en 1863. Terceiro capituliño. Os versos populares en galego que motivaron o libro auroral de Rosalía de Castro, Cantares Gallegos, 1863. Tal feito exixe hoxe unha consideración especial, moi especial. Lémbrese que 13 anos antes, en maio de 1863, Rosalía de Castro editara en Vigo o seu primeiro libro en idioma galego, Cantares Gallegos, libro que ten sido cualificado verbo da literatura galega moderna, de auroral, de fundacional, de xerminal, etc. Para entendermos tal libro na súa magnitude e no seu simbolismo, compre coñecer a situación espiritual da creadora nos momentos en que escribía cada un dos poemas. Rosalía de Castro, cando escribe calquera deles, non está motivada por unha mágoa, por un desexo, por unha ilusión, por un latexo amoroso, por unha tristura, como teñen feito centenares de poetas desde que a poesía lírica existe. Rosalía escribe despois de oír un cantar popular na casa, na horta, na fonte, no turreiro, no adro ou na eira. Xa no fogar, nesa hora ou tempo despois, recordando o cantar que a conmovera, escribe unhas decenas de versos seus motivados pola cántiga popular que actuara de célula xerminal. O cantar popular, o cantar gallego, así se pronunciaba, grafado en cursiva en calquera edición deste volumen, actuará
reitero, de motivación poética, de célula xerminal, de sustancia seminal da composición da que Rosalía de Castro é a súa autora xurídica. Pero os versos dela hai que lelos inexcusablemente en función da copla oral que os suscitou. Xa aquí asomémonos ao tempo e ao universo dos primeiros vos lectores de cantares gallegos, o libro Auroral de 1863. Eu estou convencido de que eses vos lectores, non moitos probablemente, bateron por primeira vez nas súas biografías de letraferidos con 4 realidades culturais. A. Unha presa de textos escritos por quen posuía un alto e un peculiar talento poético. B. Un feixe de versos porferidos por unha voz de muller, por un asafo do país que ninguén agardaba. C. Un libro de poemas escritos na lingua B do país, é dicir, nunha lingua socialmente desestimada que nestes poemas concretos era percibida como a súa expresión cabal, como a luva exixida polos poemas mesmos. E D. Aqueles lectores atopáronse con cántigas populares que, por certo, oíran cantar ás súas criadas, aos seus xornaleiros, ás súas mandadeiras e a algúns veciños de poucas ou nulas letras. Para aqueles lectores sensibles, abogados, farmacéuticos, chantres como o da Catedral de Salamanca, esas cántigas populares eran, como para o Marqués de Santillana, cousa que deleitaba as xentes de baixa servil condición, circunstancia que, segundo moitos deles, non lles confería sustancia poética, dimensión artística a tales cántigas. Estes cantares, polo feito de compareceren nun libro grande e especial de poemas, dos que eran ademais inspiradores, adquirían un estatus inesperado. Así pois, para tales lectores, estes cantares eran vós, aínda sendo populares, o que aconteceu 13 anos antes do anatema de Menéndez Pelayo. O máis probable é que don Marcelino non lera cantares gallegos ou, se leu este libro antes de 1876, hai que pensar que estaba dormindo ou somellento, que é o que lle pasou a Homero ao escribir uns versos defectuosos da Ilíada, se nos atemos o que nos contou sobre isto Horacio. Tales cántigas populares, 21 no Auroral, libro de Rosalía, chegaron a ela, perciben o E mayúsculo, chegaron a ela pola vía oral, en Padrón, cando era nena, ou en Santiago, de mociña, ou onde fose, pero antes de cumprir os 26 anos, a idade na que publica o libro nunha imprenta viguesa. Mergullémonos agora nos cantares que escolleu Rosalía. Quen compuxo, cando fose, estas cántigas, algunhas verdadeiras alfallas do discurso poético hispano e, se me apuran, do europeo? Reparemos primeiro en 5 delas que se porteñen coa musa amorosa. A rula que viudou xurou de non ser casada, nin pousar en ramo verde, nin beber da llaugua clara. Llaugua, está claro, como ademais insiste Anxo Angueira na súa magnífica edición. Cantan os galos pro día, érguete meu ben e vaite, como mei dir queridiña, como mei dir e deixarte. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir, nin eu teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. Se o mar tivera barandas, fora te ver o Brasil, mais o mar non ten barandas, amor meu, por donde ir? Aí tes o meu corazón, se o queres matar ben podes, pero como estás ti dentro, tamén se ti o matas, morres. Este Pentateuco de ouro faría renxer nas súas tumbas a don Marcelino e a don Juan Valera. De novo a pregunta: quen compuxo estas e outras moitas cántigas do cancioneiro popular galego? Sempre inicialmente un individuo,
letrado nalgúns casos, pero en moitos outros, un poeta das silveiras, analfabeto en ocasións, o poeta que as xentes da Limia Baixa, antes de 1936, chamaban Fistor. E Fistor fora Palmela de Lobios a fins do 19, e nas mesmas datas Fistora Cateliña de Entrimo, tal como nos lo contan Benito Fernández Alonso, Vicente Risco e Xoaquín Lorenzo Fernández, este último un óptimo coñecedor do mapa poético da comarca. Hai nas cántigas que motivaron boa parte dos poemas de Cantares Gallegos unha inscribible na musa social, outra alfalla, ora meu meniño ora, quen vos ha de dar a teta si tua nai vai no muiño e teu pai na leña seca. Estamos ante unha cántiga de queixa e denuncia, sen dúbida ideada por unha muller, por unha Fistora. Penso que a raíña deste cantigueiro popular amoroso, tan magistralmente glosado por ela, é a cántiga protagonizada pola rula que viudou, a que simboliza tamén nun extraordinario romance castelán a fidelidade eterna á memoria do amado. A fidelidade é tal na nosa copla que a angustiada viúva non só xurou non casar nunca máis, senón fuxir de calquera circunstancia que lle producise o menor deleite, como pousar en ramo verde, habendo polas murchas concordes coa súa esencial tristura. Pero hai máis nesta densa cuarteta, pois no cuarto verso nin beber da auga clara a atribulada viúva, a masoquista viúva, sendo consciente de que para non morrer terá que beber un pouco de auga nunha poza ou nun charco, confesa e proclama que non beberá auga limpa, auga clara, beberá, pois, auga turbia, a auga enturbiada previamente polas súas vaguas, constantes no seu atribulado e asumido padecer. Calquera concepción á menor frivolidade sería un desacato esencial á memoria do marido que se adorme fora desde hai anos. En conclusión, só as 21 cántigas populares do libro Cantares Gallegos poñen en evidencia o desacerto dos negacionistas da poeticidade dos textos do chamado cancioneiro popular da tradición oral. Epílogo. Miñas donas e meus señores, as cántigas citadas ao longo desta locución académica e moitas outras chegaron a min non como acto de cultura, si como acto de vida, o que require unha pequena explicación. Eu de neno e de adolescente non fun, por exemplo, ao Teatro Principal de Ourense e paguei unha entrada para oír a coral de Ruada que ofrecía no seu repertorio algún destes cantares. Non, fíxeno por motivos eruditos anos despois. E agora, permítanlle a este orador académico casi centenario unhas pingadas autobiográficas. Nacín en Vigo, na taberna dos meus pais, a fins de 1928, e ali vivín ata o 1 de xaneiro de 1938, data na que a familia retornou á aldea, a Ventosela, patria de miña nai. Eu acababa de cumprir 9 anos, 1 mes e 4 días, cando me mergullei nese humus cultural e social tan distinto, comezando polo idioma da aldea, daquela compactamente galegófona. Tamén ali aprendín a xogar á billarda e a distinguir á noitiña o canto do merlo do canto do sílvero. Con zocos e co pantalón remendado, como os outros rapaces da aldea, traballaba en certos laborciños agrícolas con meu pai e axudaba a sementar os allos a miña nai o día de San Silvestre. Axiña falei con certa naturalidade o idioma da aldea, o idioma dos remendos e dos zocos, o idioma en Galicia da nación sociolóxica dos de abaixo, o idioma galego,
aínda que eu daquela, miñas donas e señores, non usaba a denominación perifrástica esa, a nación sociolóxica dos de abaixo. En Ventosela tamén batín co cancioneiro popular desde os 9 anos. Ali coñecín a Delfina Rodríguez, a fina moulona, que cantaba como ninguén nunha parroquia de xente moi cantora. Comprobouno décadas despois a eminente musicóloga Dorothée Schubert, para a que cantou coa súa prodixiosa voz o romance das tres comadres. Eu xa coñecía e admiraba ese prodixio de voz desde 1941, cando a oín cantar por primeira vez. Non lembro a data, unha noite de domingo, no que 3 ou 4 mozas xa casadas, como a fina, esparexían na lareira da señora Gumersinda, mentres os seus homes, cun estatuto social máis xeneroso, esparexían na taberna do meu tío Paco, onde, ademais de tomaren un neto de viño, mataban as saudades e as estreituras da vida con cántigas, algunhas das cales xa mozote eu aprendín. Esa noite, naquela lareira, a conmovedora fina cantou esta suxerente copla: Nena que vende las peras, cantas che mandaron dare, para ti, meu queridiño, non mas mandaron contare. Eu nunca oíra cousa semellante. 2 ou 3 anos despois, xa mociño eu, na taberna do meu tío, 4 ou 5 mozos cantaron unha cántiga que eu asociei á anterior. Tes un limoeiro cun par de limós, e che dirá eles que queiras que non. A primeira cántiga interpreteina de preadolescente como un texto amoroso, casto sempre, dunha especial delicadeza e como unha mostra sutil do que é o inicio dunha relación amorosa nunha égloga rural. E pareceume entón que aqueles versos eran o que a xente letrada chamaba poesía. En canto á segunda cántiga, oída xa eu adolescente, tamén a interpretei como amorosa, pero do subxénero erótico. Está claro que aquel adolescente xa perdera a inocencia. Como algo sabía eu de perceptiva literaria, non me foi difícil decatarme de que o sustantivo limós era un caso de bisemia, figura retórica que viña con outros exemplos no meu libro de 4º curso. Aí, na bisemia de limós e limoeiro, estaba a améndoa poética do cantar. Así pois, foron estes 2 textos populares, formulados na lingua da miña nación sociolóxica, os que me fixeron sospeitar que existían no mundo textos que, ademais de informaren sobre algo, facíano dun xeito e cun tipo de recursos idiomáticos que convertían a eses textos, segundo a xente letrada, en poesía. Fun alumno na Universidade Central, Madrid, no curso 52-53 de don Dámaso Alonso, un dos filólogos hispánicos máis sabios á hora de explicar a poeticidade dos textos. Pois ben, eu non descubrín a poesía na Universidade Central, fíxeno nas lareiras e nas tabernas do Ribeiro de Miño, na Universidade Rural de Cotiá dos meus anos da infancia e da adolescencia. Esa foi a miña primeira universidade, e quizáis foron os textos populares citados e algúns outros semellantes os que operaron na cerna do meu espírito juvenil para que en 1948 eu decidise, ante o desconcerto dos meus pais, estudar filoloxía. A filoloxía, miñas donas e meus señores, etimolóxicamente, é o amor á palabra, o compromiso coas palabras, tamén coas palabras cantadas e ás veces creadas nas fontes, nos camiños, nas lareiras, nos xogos e nos fiadeiros da nosa infancia rural. Son as palabras que a comezos do século XX engallolaron a aquel apaixonado cidadán e extraordinario artista de Rianxo. Lembrade o episodio. Cando a Castelao lle preguntaron en 1945, moi lonxe el de Galicia,
que cántigas populares recordaba con máis agarimo, escribiu de contado 4 cántigas amorosas, unha, a primeira, este tesouro lírico digno dos que inspiraron a Rosalía de Castro. O amor que a min me leve ha de ter a man lixeira, ha de coller unha rosa sen avalar a roseira. Eu, señoras e señores, en 1945 nunca oíra falar de Castelao nin sequera mal, pero 3 anos despois, ante o desconcerto dos meus pobres pais, marchei a Madrid para cursar a carreira de filólogo e a verdadeira filoloxía, miñas donas e meus señores, a verdadeira filoloxía nunca subestimou as linguas populares e os textos, populares ou non, escritos nesas linguas. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Xus Alonso Montero. En Galicia, as mulleres non soamente son poetas, senón tamén músicas naturais. En Castela, Portugal e outras provincias, os homes son os que compoñen as coplas e inventan os tons e aires. E así se ve que neste xénero de coplas populares falan os homes coas mulleres. No meu país é o contrario. Na maior parte das coplas galegas falan as mulleres cos homes, e é porque elas son as que compoñen as coplas e elas mesmas inventan os tons ou aires a que as han de cantar. A observación que acabo de citar, que xa me roubou Felisa de Leilía no acto previo, débese a Martín Sarmiento, o primeiro erudito que valorizou o idioma e a cultura popular galega e o precursor non só do galeguismo, senón mesmo das recolleitas de falares e cantares do pobo. Deixou na escrita no seu tratado Memorias para a Historia da Poesía e Poetas Españoles que rematou en 1745, hai case 300 anos. Nese mesmo estudo comunicaba a descoberta da lírica trovadoresca medieval galego-portuguesa. Precisamente, o xénero poético máis singular desta, dentro do panorama lírico da Europa medieval, é a cantiga de amigo, composición posta en boca dunha muller. Aínda que os cantares de amigo que chegaron a nós foron compostos por trovadores varóns, sen dúbida refliten unha antiquísima tradición autóctona de canto feminino, ben que elaborada con moito requinte. Varios destes cantares presentan escenas de mozas cantando, como acontece naquela do xograr Lourenço, que comeza: 3 mozas cantaban de amor, moi fremusiñas pastores, moi coitadas dos amores, e dixo un alí, mia señor, dizede amigas comigo o cantar do meu amigo. Outras cantigas están postas na voz dun coro de mozas que celebran as ocasións que lles ofrecían as romarías para a folía, como acontece nesta cántiga de Pero de Viviáns. Pois nosas madres van a San Simón de Valdeprados, Candeas, queimar, nós, as mociñas, iremos andar con nosas madres, e elas entón queimen candeas por nós e por sí, e nós, as mociñas, bailaremos alí. Os nosos amigos todos irán para nos ver, e andaremos nós bailando ante elas, fermosas en cos, e nosas madres, xa que alaban, queimen candeas por nós e por sí, e nós, as mociñas, bailaremos alí. Estes textos teñen máis de 700 anos de existencia. Como acaba de lembrar o noso colega Xosé Alonso Montero, na obra alborada realmente do noso rexurdimento, Cantares Galegos, repárese no título, Rosalía de Castro toma emprestada a voz dunha meniña que promete: cantarte ei, Galicia, teus doces cantares, así mo pediron na beira do mare. Cantarte ei, Galicia, na lingua galega, consolo dos males, alivio das penas.
Sabido é que Rosalía foi colleiteira de cantigas, como foron o seu marido Manuel Murguía e a súa filla Alejandra. Eu mesmo editei o que queda da ceifa poética recadada por Rosalía. E este mesmo ano a Academia ofrecerá da man de Diego Rodríguez, que nos acompaña, a edición dos ricos materiais das rimas populares galegas que axuntou Manuel Murguía, o fundador e primeiro presidente da nosa institución. Así que ven que temos certa legitimidade para dedicar o Día das Letras Galegas ás cantareiras. A creación, a recreación e transmisión da poesía oral foi cousa dunha infinda moitedume de luciñas e vagalumes que ao longo dos séculos, en palabras de Castelao, crearon o idioma, a cultura, as artes, os usos e costumes, en fin, o feito diferencial de Galiza. No discurso Alba de Gloria, que acabo de citar, o Rianxeiro facía desfilar ante os nosos ollos unha comitiva das figuras maiores da nosa historia, compoñendo o que el chamou unha santa compaña dos inmortais. Mais el mesmo di, cando esta comitiva se perdeu nunha floresta, cito, vin xurdir da terra, da nosa terra, unha infinda moitedume de luciñas e vagalumes que son os seres innominados que ninguén recorda xa e que todos xuntos forman o sustrato insubornable da patria galega. Elas son as que en longas centurias de traballo humanizaron o noso territorio patrio para infundíndolles a todas as cousas que na paisaxe se mostran o seu propio espírito. Elas son as que gardan e custodian os legados múltiples da tradición, os xermes da nosa futura historia, as fontes enxebres e purísimas do noso xenio. Imaginemos agora que nesa compaña desfilasen as figuras homenaxeadas o Día das Letras Galegas, comezando por Rosalía, que foi a primeira dedicataria, e o propio Castelao, que foi o segundo. O remate desa compaña, encabezando a procesión das luciñas, irían enfoilada as faíscas de Adolfina e Rosa Casarrama, Eva Castiñeira e as pandeiteiras de Mens. Elas representan, e volvo ás palabras do gran Rianxeiro, o pobo que nunca nos traizoou, a enerxía colectiva que nunca perece, o que nós fomos, o que nós somos e o que nós seremos sempre, sempre, sempre. Beizón para elas e para todas aquelas persoas e colectivos que mediante a arte e o estudo contribuíron a rescatar e a requentar o legado da nosa tradición lírica popular. Castelao, de quen estamos a celebrar o 75 cabodano, referiuse a reo ao pobo traballador como creador e custodio fiel durante séculos da cultura e da chave de ouro da identidade galega, o idioma. Lembremos aquel célebre parágrafo en que se preguntaba: que diríamos se o Estado mandase derrubar o Pórtico da Gloria? Pois eu digo que o noso idioma é unha obra de arte 1000 veces superior á obra do mestre Mateo. Creouna o xenio inviolable do noso pobo e labrouna o amor, a dor e a ledicia de moitísimas xeracións. Unha lingua é máis que unha obra de arte, é unha matriz inesgotable de obra de arte. Castelao cicelou moitas sentenzas esclarecidas sobre o idioma, e permítanme lembrar dúas máis. Ten Galicia un idioma propio? O pobo galego fala un idioma de seu. O galego foi instrumento maravilloso da grande poesía lírica medieval de Hispania. O galego é un idioma extenso e útil, porque con variantes se fala no Brasil, en Portugal e nas antigas colonias portuguesas. O galego resurdiu no século pasado con poetas tan egresios como Rosalía, Curros e Pondal. O galego é hoxe o idioma que prefiren os intelectuais como vehículo da nosa cultura, pero aínda que carecese de tantos méritos contraídos, abondaríalles a fala do pobo traballador para estar dignificado de por sí, pois o galego é unha executoria viva do traballo e unha cédula honrosa de cidadanía e de democracia. E por eso tamén dixo el: Galiza ten dereito a dignificar a lingua que o seu propio xenio creou, porque é capaz de ser vehículo da cultura universal, porque lle serve para comunicarse cos povos de fala portuguesa, porque non ten outra mellor para expresar os seus sentimentos e porque perdéndoa xa non lle quedaría ningunha razón de existir. Esta última cita convídanos a rematar cunha reflexión sobre o presente e o futuro do idioma, que el decía que se o perdemos non quedaría razón para existir como comunidade ao noso país.
Fai xusto un ano, o presidente da Real Academia Galega, Vítor Freixanes, fixo un chamamento a prol dun pacto pola lingua. A idea foi recibida e xerou unhas boas expectativas. Meses despois, os datos recollidos polo Instituto Galego de Estatística debuxan un panorama alarmante. O idioma de noso perdera a súa posición secular de lingua máis falada do país. Moi ao noso pesar, viamos confirmados os negros presaxios que a propia Academia fixera prevendo o efecto negativo de medidas lingüísticas regresivas aprobadas desde 2010. Neste contexto, a boa acollida da proposta dun pacto pola lingua abría un raio de esperanza. Esperemos que os discursos de líderes políticos non esmorezan esa esperanza, non fagan esmorecer esa esperanza. De todas maneiras, a nosa ilusión non se vai extinguir. Mentras as expectativas sobre o pacto pola lingua esmorecen, esperemos que non sexa así, o idioma segue abrollando nas inúmeras iniciativas e campañas, especialmente da xente moza, para promovelo, defendelo e difundilo en escolas, pantallas e escenarios, nas rúas e nos medios de comunicación, nos comercios e nas oficinas, nas redes ou nos estados deportivos. Velaí temos o exemplo luminoso das cantareiras, que fixeron foliada co idioma a través dos séculos, exemplo seguido por moitas mozas representadas hoxe aquí polas tanxugueiras, que proxectan, como moitas outras xentes mozas, a nosa tradición cara a futuro. Velaí temos o exemplo desa tradición que se estaba extinguindo e que a xente nova foi capaz de coller e darlle nova vida. E aquí temos tamén o exemplo da xente de Bergantiños e de toda a Costa da Morte, a fouta xente da Beira Mar, orgullosa da nosa fala, que a conservou, a usa e a transmite contra vento e marea. Para desatarmos os nós que atrapallan o galego, precisamos mensaxes de entusiasmo, pero teñen que ir acompañadas de compromisos tanxibles, e sóbranos acenos reticentes e accións facareñas. Temos que ser quen de sair dunha vez do bucle interminable das polémicas estériles e das retóricas ocas, alleas ao alento dunha cidadanía inqueda que aspira a ver o idioma do país convertido nunha lingua normal. Unha cidadanía que quer gozar da liberdade e da posibilidade real de transmitir o galego de pais e nais a fillos e fillas, de usalos en empezos nas aulas e de empregalo por quen así o desexe en todos os ámbitos da súa vida persoal e profesional. Un idioma que queremos vivir tranquila e plenamente, con alegría e sen ningún tipo de limitación. O novo impulso para o galego virá dunha reformulación das políticas da lingua que poñan a infancia e a mocidade no centro. E para apular por isto, a Real Academia Galega mantén sempre abertos os seus brazos á colaboración, porque, sendo como é tarefa de toda a sociedade e de todas as institucións, ten que ter o goberno, ten que ter ao frente o goberno de Galicia. En nome da Academia, interpelo a todos os galegos e as galegas de ben e fago votos pola unión, alén de intereses de parte, a calor da nobre e armoniosa fala da nación de Breogán, que así denominou Eduardo Pondal, o bate destas terras e autor do noso himno. E volvo novamente a Castelao. Non esquezamos que se aínda somos galegos é por obra e graza do idioma. E remato tomando emprestado o final precisamente dos cantares de Rosalía. Non me expliquei cal quixera que son de explicanza pouca, se gracia en cantar non teño, o amor da patria m'afoga. Dixo. Non podemos rematar este acto sin agradecer a presenza, en primeiro lugar, do presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, que un ano máis nos honra coa súa compañía nesta sesión plenaria extraordinaria da Real Academia Galega. E, por suposto, o noso recoñecemento e afecto para as familias de Rosa e Adolfina Casás, Eva Castiñeira, Prudencia e Asunción Garrido Meixenda, Manuela Lama e Teresa García Prieto.
Recibiron vostedes como agasallo a publicación As Cantareiras e a Poesía Popular Oral, editada pola Academia con ocasión deste día, o cuidado de Manuel Rico Berea, que nos acompaña hoxe aquí e a quen lle agradecemos a súa xenerosa colaboración. E temos que agradecer tamén a presenza do presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Santalices, do delegado do Goberno, Pedro Blanco Lobeiras, e da subdelegada da Coruña, María Rivas López, do conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, e de Educación, Román Rodríguez González, do secretario xeral da Lingua, Valentín García Gómez, e do director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, da Valedora do Pobo, Dolores Fernández Galiño, do presidente da Diputación da Coruña, Valentín González Formoso, dos representantes dos grupos parlamentarios Alberto Pazos, polo Partido Popular de Galicia, Daniel Pérez, do Bloque Nacionalista Galego, e Xosé Ramón Gómez Besteiro, do Partido dos Socialistas de Galicia, dos alcaldes de Coristanco e Laxe e dos concelleiros e concelleiras de Muxía e Cerdeda, dos reitores das Universidades da Coruña e de Santiago de Compostela, Ricardo Cao e Antonio López, do presidente da Real Academia de Belas Artes, Manuel Quintana Martelo, da presidenta do Museo do Pobo Galego, Concha Losada, do presidente da Fundación Otero Pedrallo, Eduardo López Pereira, do director da Fundación Penzol, Xosé Soutullo. Para rematar, o noso moi especial agradecemento ao Concello de Malpica, ao seu alcalde, Eduardo Parga, e a Concelleira de Cultura, Noelia Freixeiro, que desde o primeiro momento acolleron a proposta de celebrarmos este pleno en Malpica con auténtico entusiasmo. Agradecemento que prego que fagan extensivo aos membros da corporación, moitos deles acompañándonos hoxe nesta sala. E, por suposto, o persoal técnico que nos brindou a súa inestimable axuda para a organización deste acto. Levántase a sesión plenaria coa interpretación do himno galego na voz de Icía Varela, acompañada na guitarra por Xaquín Rama. Poñémonos en pé. Que din os rumorosos na costa verdescente, o raio transparente do plácido luar. Que din as altas copas de escuro arume arpado, co seu ben compasado, monótono fungar do teu verdor cinguido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso chan. Non desa esquecemento da inxuria o rudo encono, despertado teu sono, fogar de Breogar. Os voces generosos a nosa voz entenden, en con arroubo atenden o noso ronco son. Mais, oh, Señora,
entenden. Os tempos son chegados dos bardos das edades, que as vosas vaguedades cumprido fin terán. Pois donde quer xigante a nosa voz pregoa, a redención da boa nazón de Breogán, nazón de Breogán, de Breogán, nazón de Breogán, de